Navegador xeográfico que permite obter información sobre que visitar, onde comer ou aloxarse na provincia. A plataforma do novo sistema podese acceder a través das páxinas www.delugo.org ou www.delugo.es. O SIS foi presentado esta semana no Centro de Interpretación Terras do Miño e márcase dentro do Lugo 2, o programa medioambiental financiado con fondos europeos. Con só premer sobre un buscador, o usuario do Sistema de Información Xeográfica de Lugo pode atopar toda a información sobre o patrimonio ambiental, cultural e turístico da provincia. Se vamos a calquera delas, permítenos filtrar esta búsqueda pola zona, a localidade e o tipo de negocio ou lugar que queremos visitar. Toda esta información, ademais, podese consultar sobre un mapa. Entonces, simplemente elixindo o icono do recurso que queremos ver, por exemplo, un museo, xa se nos colocarían todos os museos que hai na provincia de Lugo sobre dito mapa. O navegador medioambiental é o primeiro sobre as reservas da biosfera que se crea en Galicia. Outras das vantaxes que presenta é a descarga en dispositivos móviles do programa Kilómetro Cero e outros arquivos. Ademais, presenta a funcionalidade de que as rutas de sendeirismo e de Kilómetro Cero poden ser descargadas en diversos formatos para, sobre todo, poder instalar no teu GPS e ir a visitalas. A presentación do navegador xeográfico acudiron varios alcaldes da provincia. Un extraordinario adianto tecnolóxico que calquera pastoricense, calquera empresa da pastoriza se poida asentar neste navegador, que poidamos ter ali todas as nosas rutas e, sobre todo, todos os bens culturais e paisaxísticos da comarca. De todas cuantas axudas señan neste momento para dinamizar o turismo, tanto en Lugo como en calquer concello, son moi importantes. O Sistema de Información Xeográfica de Lugo está aberto ás empresas e produtores da provincia que poden darse de alta de balde no seu buscador. Neste momento hai máis de 200 firmas colaboradoras. A Deputación recupera para a provincia e os lucenses a propiedade de Tor, logo de que esta semana o Padroado da Fundación do Centro Superior Cinexético e Piscícola de Galicia acordase por unanimidade a liquidación desta entidade. O informe da liquidación xa foi remitido á Xunta de Galicia para que sexa aprobado canto antes pola Consellería de Medio Rural. A partir dese momento, o organismo provincial poderá levar a cabo actividades que poñan en valor as 200 hectáreas que ata de agora pertencían á Fundación. O presidente da Deputación saudaba aos patróns o inicio da quinta e última reunión do Padroado da Fundación Tor, integrado por representantes do organismo provincial e a Consellería de Medio Ambiente. O acordo foi unánime e a titularidade da propiedade de Tor volve á institución provincial. Tan só queda pendente a ratificación da Xunta, que debe responder antes de 3 meses. A partir dese momento, a Deputación estará en condicións de levar a cabo distintas actividades. O que se trata neste momento é poñer en valor, en favor e en utilidade, non solamente da zona da comarca de Monforte, sino en valor, en favor da provincia, esas 200 hectáreas que ata de agora estaban adscritas ao patrimonio da Fundación. O acordo prodúcese logo de que en abril de 2010 e a proposta do organismo provincial se ratificase a disolución da Fundación, que fora creada en 2003 pola anterior Deputación. Foi, sin lugar a dudas, o camiño máis axitado para regularizar a situación económica pola que atravesaba a Fundación e que herdamos dos anteriores padronos. Hoxe a Fundación non ten débedas. No actual padroado non pagamos nin unha soa dieta, nin unha soa comida, nin un solo café, ningún kilometraxe, nin ningunha tarxeta de crédito. Desde que asumiu a presidencia do Padroado, todos os custes da posta ao día, actividades e persoal da Fundación correron a cargo en exclusiva da Deputación, que ademais tivo que poñer os seus funcionarios e técnicos do Ludes a traballar neste proxecto. En total, 300.000 euros. Veciños de 11 concellos de Lugo xa están a beneficiarse das vantaxes da administración electrónica. A nova aplicación permítelles realizar trámites locais ca súa administración desde a internet, en calquer punto do mundo e sen horarios. Por exemplo, pagar tasas, inscribirse na bolsa de traballo, solicitar unha citación con cargos electos, entre outras moitas. Nos próximos 2 meses, a Deputación porá en marcha sedes electrónicas nos 39 concellos restantes que se adheriron ao Innóvate, o programa europeo que está a implantar o novo sistema. Miguel é autónomo, adícase ao diseño de interiores. O seu traballo lle exixe pasar longas temporadas fora da casa e apenas lle queda tempo para nada. Para este sarriano, internet é a única vía que lle permite solucionar xestións persoais desde calquer lugar do mundo. Por mi trabajo, la verdad es que me muevo bastante, tanto a nivel nacional como un poco por
por el extranjero, y esto es una ventaja para hacerlo desde cualquier parte, lo puedes hacer desde cualquier parte del mundo, acceder perfectamente a cualquier administración o a cualquier sitio que necesites. Coa posta en funcionamento da sede electrónica na web do Concello de Sarria, Miguel pode realizar trámites pendentes ca súa administración sin ter que desplazarse e a calquer hora do día. Te llegas a las 10 de la noche y se te olvida una cosa y lo haces inmediatamente, no tienes que esperar hasta las 9 de la mañana del día siguiente para hacerlo. Son ventajas. Ademais, asegura que é moi sinxelo. Desde la página del Concello me meto en oficina virtual. En oficina virtual ya vengo aquí, al acceso con DNI electrónico, perfecto, entro y nada, ahora vendría aquí a las ofertas que me tiene el Concello, metería mis datos, le doy a enviar con los datos metidos y ya está, simplemente eso. En cuestión de segundos, o traballador local recibe a petición e de forma telemática procesa o trámite. Para eles, a administración electrónica tamén son toda vantaxes. Tener ya los papeles todos informatizados, eso nos lleva un poco a no tener que escanear muchas veces mucha documentación, tener que imprimirla varias veces para leerla, y lo que nos hace es que nos facilita mucho el trabajo. Cada sede local conta con dinamizadores de Innóvate para asesorar sobre o uso do novo sistema. O programa provincial, financiado nun 70% con fondos europeos, implantará en poucos meses a plataforma no resto de concellos adheridos ao plan. Continúa a programación de inverno do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Estes días estáse a celebrar un obradoiro de cestaría tradicional no que se cubriron todas as prazas. O vindeiro luns día 21 e ata o 4 de marzo celebraránse 3 novos cursos nas modalidades de xollaría, cerámica e coiro. Mentres seguen as actividades para escolares cos obradoiros portátiles que se achegan aos centros educativos da provincia. O barco Muralla de Lugo atracará este fin de semana en Monterroso. A aula turístico-ambiental do programa Lugo 2 fondeará diante do Auditorio Municipal, coincidindo coa Feira do Queixo da Ulloa. As persoas que a visiten recibirán material didáctico da Reserva da Biosfera, información empresarial e de bolsas de estudios, ademais de vídeos da provincia realizado polos alumnos da Fundación TIC. Alumnos da Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC gravaron e proxectaron en directo o cuarto Campeonato de Baristas de Escolas de Hostalería que organizou o Instituto de Ensino Medio de Foz. A Fundación TIC desprazou a localidade Mariñá unha unidade móvil para o seguimento do certame, no que participaron estudantes de hostalería do resto de Galicia, Asturias, Cantabria e Portugal. O domingo, día 20, celebrarase en Sarria a terceira festa do cocido do porco celta. Os actos comenzarán ás 13:30 horas coa lectura do pregón a cargo dos xornalistas Luis Rial. O xantar terá lugar a partir das 14 horas no pabillón de deportes dos institutos. O Concello de Sarria colabora coa Asociación de Hosteleiros na celebración da festa gastronómica.